once in every lifetime comes a love like this. Oh, I need you, you need me. Oh, my darling, can't you see? Os Novos. Darling, we're the young ones. The young ones. Shouldn't be afraid. To live, love. There's a song to be sung. 'Cause we may not be the young ones very long. Aburrimento. Ensina as túas cartas, Jimmy. Levo 7 de picas. Rata asquerosa. Ratiño, por favor. Rompeu o día. Quéreme moito? Quéreme? Quéreme moito? Ben, Quéreme. xa cubrín o novo concurso de coches. E vou gañar un Fortipes en calquera momento. Veredes, é doado. O único que hai que facer é emparellar 6 fotos de mocos famosos con 6 fotos de narices famosos. Sabía que vos gustaría. Pois é mentira, porque despois tes que dicir con 10 palabras o que significan para ti os cornflakes. E eu puxei cornflakes, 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 cornflakes. Moi mal. Nunca gañarás, Vivian. Por que non? Porque hai 9 palabras. Ah, sí, cornflakes. É igual, nunca gañarás porque nunca nos pasa nada interesante. Non sexas aburrido, Rick. Iso está moi ben, aburrido, eh? Está moi ben que mo diga alguén tan divertido como a ti. Queredes deixar de rifar entre vos? Estou me aburrindo moito, de acordo? Oh, meu Deus, o pobre, Neil, abúrrese a persoa máis aburrida do mundo caeu por fin na súa propia trampa. Escoitade, creo que nos estamos pasando co aburrimento nesta conversa. É o momento de incrementar o noso vocabulario. De acordo, Sí, Mike. eu oímos dixen lo que me dixete, aburría si era moi moito. aburrido. Sí, pensei que Sí, decidíamos que... decidiches ti, Michael. Tíos, tíos. Ollade, rifamos e teimamos como nenos. Que nos está pasando? Nos nunca fomos así. Sí que fomos. Sabes, ten razón, Rick, sempre fomos así. Pois sí, xa sei, pero iso é o que quero dicir. Nunca cambia nada, nunca nos pasa nada. Queres xogar o Monopoly? Sí. Ah, Mike, hai unos aparcamentos de María Pita, son meus, tesme que pagar, veña, veña. Moi ben, creo que o banco de Mai pode cunha débeda de 4 libras. Non sería brillante que este diñeiro fose real? Esa é a cousa máis predecible e aburrida que se pode dicir ao xogar o Monopoly. Que te parece, Vivian? Podería dicir Vivian, sería moi divertido. Gañache o segundo premio nun concurso de beleza. Bátelle a Rico a banca na cabeza. Non pon iso, Mike, Vivian fai trampa. Mike. Non, ten razón, Rick, di iso exactamente. A boli, está escrito a boli. Tivemos que cambiar as regras porque o Monopoly é moi aburrido. Felicidades, e o teu cabodano podes queimar a cama de Rick. ¡Qué gracioso!
Quedas libre do cárcere. Esta carta podela guardar, vendela ou meterlle a ris polo cu. Vivian, estragaches todo o xogo. Aburríame. Sí, iso non é nada. Nil aburríase tanto que foi ao xardín a se suicidar. E tiña que xogar el. Es unha pa... Sempre lle chamo así. Do Monopolio Sartego. O máis interesante que me aconteceu nunca foi espirrar. O gallafo se tomas Magnum. Nil. Sentar cun xogo de Monopoly pode ser unha boa maneira de pasar o Nadal, pero non quero esperar tanto. Non, Mike, está ben. Estou facendo unha cova. En realidade non creo que me vaya a suicidar hoxe, pero... nunca se sabe. Sabes, vivir nun mundo onde nunca pasa nada aburrido pode ser moi aburrido. Señor, chegou o home da máquina do tempo cun vídeo do nacemento de Cristo. Gustaríalle... Agora non, Minion. Na casa do lado, os Rolling Stones están grabando un disco, mentres dous hipopótamos fan o amor debaixo dun piano. O rei está ata o carallo de cousas interesantes, Minion. E eu tamén. Sabes, o que eu quero é coñecer a alguén que sexa total e absolutamente aburrido, Minion. Pero supoño que nunca o coñeceré. Supoño que por ser tan totalmente aburridísimo nunca coñecín a xente interesante. Ah, por fin decidiches entrar, non, sí, Neil? Pois xa acabamos de xogar o Monopoly e perdiches. Extrañame que durase tanto. Están petando na porta, Rick. Están petando na porta, Vivian. Petan na porta, Neil. Petan na porta, Mike. Xa sei. Están petando na porta, Rick. Están petando na porta, Vivian. Están petando na porta, Mike. Están petando na porta, Neil. Non mires para min, estou en París. Non saíches da casa en todo o día. Vivian sabe lo que é a viaxe astral. Non. Ah, moi ben, serías capaz de xuralo? Seguro, se mo pides ti. Non me provoques. ¡Ah! Ai, tíos, teño unha idea. Escoitade. Por que non decidides quen vai abrir a porta? E entón esa persoa poderá ir a abrir, non? E averiguar a quen quere ver, non? E entón esa persoa pode voltar aquí e dicirlle a quen sexa que hai quen aí que sexa a velo, porque non... Neil, faime un favor, anda. Que? Suicídate. Supoño que terei que abrir eu, como sempre.